A procesión do Carme protagonizará as festas de Aguiño. A parroquia ribeirense estará de celebración entre o 10 e o 16 de xullo cun cartel encabezado por Javi Maneiro, Munulius Dop e a Orquestra América. O Barbanza enchese de celebracións neste período estival. Aguiño vivirá as súas festas do Carme entre o 10 e o 16 de xullo. A Comisión de Festas estirou máis os días de festexos previstos inicialmente para ser 4 ao declararse o 16 de xullo festivo local. Este ano hai un amplo cartel que se deu a coñecer esta mañá. Desde orquestas con bastante renombre, non as máis caras nin as millores, pero sí casi da primeira línea. Como podedes ver, os dous DJs que traemos, ou tres, tamén son bastante xeitosos, como diría o outro. A noite do sábado hai dous concertos, a parte da Orquestra Platino, que é a orquestra da casa. O venres 10 abrirán a festa a Orquestra Finisterre e o DJ Manu GZ, mentres que o sabido Javi Maneiro e Munulius Dop actuarán en Aguiño. De feito, Javi Maneiro vai ser o primeiro concerto, vai abrir a gira, el que agora ten unha nova banda, e o primeiro concerto vai a ser aquí, en Aguiño. Depois tamén, ese día hai dous concertos, que estamos no Munulius Dop e a Orquestra Platino. O de Javi foi unha apuesta non arriesgada, porque todos sabemos que é Javi Maneiro, lógicamente, pero a ver que pasa ca nova banda e todo. Eu teño moitísima esperanza en que vai a facer un gran concerto, sin duda. Teño que dicir que o primeiro día tamén estamos traballando no pregón, que é completamente unha sorpresa. O domingo a mediodía terá lugar a sardiñada. A Orquestra América de Vigo, vamos tamén ter unha sesión vermú co dúo Queima. Depois, lunes e martes, vamos a facer precios populares para os rapaces para que podan disfrutar das atraccións da festa que van a estar montadas. O día 15, pois, a Orquestra Fórmula, Quique Varela, que é un DJ bastante renombre, DJ jalaico tamén. Teño que dicir que ás 7 da tarde vai haber ese día unha charla coloquio con Andrés Torres Queiruga, porque vaise a facer unha pequena homenaxe. E se desenvolverá na Casa do Mar. O día grande será o propio Día do Carme. A Misa do Carme, vamos a ter procesión marítima, como sempre. Tamén vai haber sesión vermú aí para a xente que non colla barco. Vamos a poñer a disposición da Comisión de Festas un catamarán de 370 personas. Estamos valorando tamén outro catamarán que pode ser, pero de momento hai un solo. Mais pola parte do Concello de Ribeira tamén pon a disposición todo o que necesite a Comisión por parte tamén da Policía Local, o GAI, e tamén se lle falou tamén a Adorna de Ribeira, a Adorna para que se puderan tamén traer as súas embarcaciones tradicionales aquí ao Puerto Día do Carme. Tamén se invita a todas as embarcacións de Aguiño, de Ribeira, de Palmeira e de Corvedo. Pola noite o 16 será quenda de Tania Beiras. A tirada de fogos de artificio. Teño que dicir que este ano chegamos a un acordo o párroco local, Alfonso, e máis a Comisión de Festas, e todo aquel que queira portar a imaxe da Virxe deberá levar unha camisa blanca na medida do posible. Creo que todos temos unha camisa blanca no armario. E entón empezamos a... Toda esta información, a moitas máis cousas que hai, está nos programas de man. As persoas que desexen asistir á procesión marítima no catamarán deberán inscribirse nunha lista sobre a que informará a Comisión nas súas redes sociais. É festivo local, como non, temos que poñer a Aguiño no punto que merece. A Virxe percorrerá o mar nunha embarcación ata a altura da Forcadiña, onde se renderá homenaxe aos mariñeiros coa ofrenda floral.